Bo día, moitas grazas ao Consello da Cultura por invitarnos a participar desta xornada que esperemos teña un resultado, unhas conclusións que nos leven a algún sitio. En principio, estamos aquí agora mesmo para analizar o que é o estado do proxecto da Escola Superior de Danza de Galicia, que, bueno, se investigamos un pouco, non sabemos se existe sequera ese proxecto, pero, en todo caso, vanos axudar aquí a saber que o que está pasando. Teño aquí a miña dereita Luciano Gómez. Luciano Gómez naceu en Fisterra, comezou a súa formación de danza clásica en Bruselas, cos mestres Carmen Roche, con Víctor Ullate, con Dolores Laga, con José Parés, en fin, con varios nomes que soan moi ben. Despois da súa formación, trasladouse aos Estados Unidos de América, onde baila de forma profesional durante 11 anos con diferentes compañías, con Hartford Ballet, co Ballet de Dallas, co Tulsa Ballet Theatre, con Ballet de Indianápolis, en fin, traballou nunha serie de institucións que lle deu este pouso que ten agora para dirixir o Conservatorio Profesional de Danza da Deputación da Coruña. Interpretou obras contemporáneas, obras neoclásicas, clásicos, é dicir, está curtido en toda a clase de xéneros. Colaborou co Pazo da Ópera tamén facendo coreografías para distintas producións como Turandot, como os contos de Goffman e algúns máis. Actualmente dedícase á docencia e, como dicíamos, dirixe o Conservatorio Profesional de Danza da Deputación da Coruña. A miña esquerda teño a Manolo Vieites, que é licenciado en Filoloxía, doutor en Filosofía e Ciencias da Educación pola Universidade de Santiago de Compostela e é profesor, director da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia. Os que o coñecemos sabemos que, ademais, é un dos piares fundamentais desa escola, é casi o responsable único de que exista. É docente, ali forma parte de Nova Escola Galega e da Sociedade Española de Historia e Educación, é dicir, ten moi prolongado terreo dentro da investigación, publicou traballos sobre educación, sobre animación teatral, participou con traballos, diferentes traballos na Revista Española de Pedagogía, en Teoría de la Educación, en Foro de Educación, na Revista Galega de Educación, na Revista Galega do Ensino, na Revista Galega de Teatro, en Cuadernos de Trabajo Social, en fin, ten un dilatado currículo e agora mesmo é o director da Escola Dramática Galega. Cando falamos da importancia dunha escola superior de danza, vamos así, por empezar por algún lado, eu creo que cabería recordar que un dos principais logros, creo que é algo que non discute ninguén, da creación do Centro Coreográfico Galego foi a recuperación dun montón de xente que estaba traballando en danza e que estaba fora. Digamos que ese exilio, en parte, entre comiñas, se explicaba por, precisamente, a falta dun centro onde educarse aquí. Entón, bueno, agora que en Galiza logramos que, por fin, ter unha escola superior de arte dramática, eu quería empezar, por exemplo, por Manolo, para que nos conte en que consistía ese proxecto, se é que houve algún proxecto de Escola Superior de Danza. Bueno, en primer lugar, grazas por convidarme a estar aquí. Eu xa estou prácticamente pasando páxina, co cual deberían ser outras persoas as que estuveran aquí, pero bueno. En primer lugar, dicir que a Escola Superior de Arte Dramática de Galicia naceu nesta casa e debemos ya a Carlos Casares. E, en segundo lugar, dicir tamén que esta casa tamén emitiu un informe medio oculto, porque a moita xente non lle gostou que se emitira, pero sí as artes escénicas en Galicia hai varios anos, e aí xa se falaba da importancia de solucionar este problema. É dicir, que xa hai un referente por escrito, nacido e publicado nesta casa, no Consello da Cultura Galega, que é o Informe das Artes Escénicas en Galicia, que se fixo, pois, eso, debe ser no ano 2012, 2013, 2014, por aí, non? Ainda que houve, digamos, un sector que non lle gustou nada que se fixera, porque, bueno, como sempre, non? Entonces, a ver, proxecto de Escola Superior de Danza de Galicia non hai. Como un documento, digamos, que poidamos agora decir, bueno, quen queira saber dese proxecto, pois vai aquí e aí o vai a topar. O que si hai son iniciativas.
iniciativas que hai algunhas iniciativas desde a Escola Superior de Arte Dramática de Galicia no sentido de que partindo da necesaria interdisciplinariedade das artes escénicas, pois nos en algún momento planteamos a posibilidade, non a necesidade, senón a posibilidade de que se en algún momento se implantaban os estudios superiores de danza en Galicia, que se considera esa posibilidad de implantarlos en Vigo para crear a Escola Superior de Artes Escénicas. Por unha razón puramente académica e puramente científica. Isto non é un problema de localismo, é un problema de organización académica, é dicir, as grandes escolas de artes escénicas, como poidan ser o Boston Conservatory ou a Juilliard School, combinan arte dramática, danza e música, porque, lóxicamente, as sinerxias que se poden xenerar entre as tres grandes disciplinas son evidentes. E, despois, isto, por un lado, a nivel organizativo é importante, e, despois, a dimensión académica, non? A dimensión científica, é dicir, por un lado está a dramaticidade, que se pode convertir en unha manifestación do ser humano, non? A dramaticidade, a acción dramática, non? Que se pode convertir en conducta ou pode convertirse en arte nunha escena. Entón, da dramaticidade pasamos á escenicidade. E da escenicidade pasamos, por un lado, a danzalidade e, por outro, a teatralidade. É dicir, digamos que son manifestacións do ser humano, unhas no ámbito do cotiá, como pode ser a dramaticidade, e outras no ámbito do artístico. E, evidentemente, aí asoma un horizonte de posibilidades de traballo moi grande. Entón, nese sentido, eu, como director da ESAT de Galicia, sí que podo dicir que fixen varios informes a petición de políticos para informar, valga a redundancia, de que podíamos aportarnos desde a Escola Superior de Arte Dramática de Galicia para crear en Galicia os estudios superiores de danza, que son demandados e son moi necesarios. Eu creo que son totalmente necesarios, sobre todo vendo o panorama dos moitos rapaces e rapazas que estudian danza. Por outro lado, e xa remato, a parte desos informes, hai un estudio de espazos, de instalacións, porque eu coñezo a Escola Superior de Danza de Valencia e a de Málaga, e hai feita un traballo de fin de mestrado, unha profesora de danza da Escola Superior de Dramática de Galicia, un traballo moi interesante que fixe un estudio comparado do currículo nas diferentes escolas que hai en España, para a partir de aí ver, digamos, un pouco que especialidades, que itinerarios formativos habería que poñer, por exemplo, desde pedagogía da danza hasta coreografía e dentro de coreografía que estilos, pero tamén se analizou, este análise está por rematar porque además non depende de Galicia, dependería do Estado, a posibilidade, da mesma maneira que existe flamenco, que se pudera existir danza tradicional, respondendo a unha visita que Quique Peón fixo no seu día á escola para ver a posibilidade. Bueno, ese estudio está feito. É dicir, nese sentido, xa digo, non hai un informe público, pero sí que hai informes feitos desde a Escola Superior de Arte Dramática para intentar dar unha solución ao problema. Xa digo, para plantear a posibilidade, é dicir, nós non estamos intentando impoñer nada, nós decimos que se queren poñer en marcha os estudios superiores de danza en Galicia, a Escola Superior de Arte Dramática de Galicia debería transformarse na Escola Superior de Artes Escénicas de Galicia para acoller esos estudios. E, posteriormente, esta escola debería reconvertirse nunha especie de conservatorio superior de música e artes escénicas para acoller as tres especialidades. Por iso, digamos, tamén propoñemos no seu día que en Vigo houvese un campus das artes. Sí, que foi un proxecto que tamén se abandonou casi antes de comezar, cando existían aqueles terreos da ETEA. Efectivamente, cando se recupera a ETEA, eu publiquei un artículo no Faro de Vigo dicindo: señores, señoras, aproveitemos as magníficas instalacións que hai aí para poñer en marcha un campus das artes, que, bueno, que como moitas outras ideas, caemos a correr. Bueno, entón, Luciano, ti que digamos que é un pouco, tes esa experiencia de ter que ir fora para formarse e que agora mesmo estás formando a xente que está estudando danza na Coruña. Cales son as diferencias que ves ti na formación no alumnado e tamén no profesorado entre contar cunha escola superior ou simplemente tratar de cubrir o oco
cunha escola de menor rango, digamos, institucional. Bueno, eu creo que eso crearía un fin por o que te estás formando, porque hoxe en día tamén é necesario facer os estudios superiores para poder ter unha licenciatura, unha titulación que te acredite logo para poder traballar en centros oficiales. Entón, hoxe é unha necesidade. Temos o exemplo de Madrid, de Barcelona, e pouco máis, Valencia, Murcia, bueno, pero na zona norte non hai un conservatorio superior. Eu creo que é de agradecer esta proposta, si se brinda Vigo para ofrecer instalacións, pois eu creo que está moi ben esa proposta e que temos que aproveitala. Cambiou moito, bueno, dende que eu empecé, hai máis de 40 anos, a bailar, a formarme a bailar, cambiou moitísimo porque hoxe sí temos xa algúns centros en Galicia que ofrecen unha formación oficial. Neste momento só temos dous, que son Lugo e Coruña. Esa proposta que falou Goretti de facer un conservatorio en Santiago, pois tamén sería necesario, pero tamén sería necesario en todas as cidades galegas, porque hai conservatorios de música en todas as cidades, porque non de danza. Entón, para darlle importancia, se realmente queremos darlle importancia á danza, cada cidade debería ter un conservatorio oficial donde os rapaces poidan ir e non teñan que desplazarse, porque fan moitos sacrificios, moitos nenos hoxe en día que teñen que vir aos centros oficiales e fan kilómetros. Temos exemplos tanto en Coruña como en Lugo que fan kilómetros diarios para poder estudiar e ter unha formación. Cando rematan con nós no grado profesional, a decisión que teñen que tomar é sigo cos superiores ou vou a estudiar unha carreira, porque tamén a presión familiar é moi importante. Os pais preocúpanse polo futuro dos seus fillos e pensan que a danza non é un futuro. Eso xa me pasou a min, pero naquel momento realmente non era un futuro, pero tampouco cambiou tanto a situación. A ver, o que sí cambiou é que hai mellores formadores. Na docencia, a xente mellorou moito. Todos aqueles que marchamos fora, que nos formamos fora, voltamos e estamos agora preparando xente. Dase o caso de que nosos alumnos tamén están agora formando, están abrindo escolas. Entón, sí que hai unha boa formación. Están saindo bons profesionales que desafortunadamente teñen que ir a bailar fora. Non poden bailar en España porque en España non hai compañías. Bueno, está a Compañía Nacional de Danza, pero claro, só pode contratar 60, 100 bailarines. Eso non dá para toda España. Sería importante que estudiásemos tamén a nivel estatal, a nivel oficial e a nivel incluso privado de formar compañías. Habría que estudiar e tomar exemplo de outros países, como, por exemplo, eu sempre miro para Inglaterra. Como é que funciona tamén o mundo profesional en Inglaterra? O Royal Ballet, como se financia? Pois usan mecenazgo, porque o Estado non dá todo, o Estado cada vez dá menos. Entón, eu creo que hai que estudiar diferentes posibilidades de formar, pero sí que hai que formar un mundo profesional para que o alumnado poida bailar, e que non poden bailar. Entón, os pais como van animar os fillos a estudiar danza? Estudian mentras están indo na educación obligatoria e poden compaxinar as dúas cousas, pero xa o grado superior xa son palabras maiores e despois xa a vida profesional como bailarín, primeiro que te contraten nalgúna compañía que en España non hai, e senón que a posibilidade de marchar, como fixen eu, como fixemos moitos. Bueno, en principio, efectivamente, non hai unha cousa que é un dogma do mercado que a oferta crea a demanda, pero eso parece que fan unha excepción sempre coas artes creativas, aí non parece que eso non funciona. En todo caso, tiñamos a proposta de, efectivamente, facer unha escola de danza que estea ligada, ou polo menos que dea a oportunidade de crear sinerxias. A creación contemporánea, hoxe en día, tende a hibridar linguaxes, tende a crear pontes entre o que antes eran, digamos, compartimentos estancos, xa non son tan estancos, pero que clase, cando ti estás falando cando ti fas estes informes, fas esa proposta dunha escola de superior, cal é a estructura desa escola? Que tes en mente? Porque por un lado, os conservatorios superiores de danza habitualmente teñen
creo que son dúas especialidades, unha máis dirixida á coreografía, a interpretación, outra a pedagogía. Basicamente son as dúas profesionais que se ven. Cal sería o programa que teria que... O que eu propuxen foi crear unha... poñer en marcha os estudios superiores de danza na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, que implicaría, en primeiro lugar, implicaría a miña renuncia ao posto de director. É dicir, isto se fai un algo fan, pois eu tirei que renunciar de director, porque a Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, na que eu estou nomeado, desaparecería. Crearía esa Escola Superior de Danza, de Artes Escénicas. Lóxicamente, con unha liña en danza e unha liña en arte dramática. A liña en arte dramática xa está instalada, pero habría que articular a liña en danza. Hai dúas especialidades, a pedagogía da danza, que é fundamental, como decía Luciano, iso é fundamental, e por outra parte está coreografía e interpretación. Entón, claro, aí un pouco, tanto en pedagogía como en coreografía e interpretación, hai dúas especialidades ou dous itinerarios, por así decirlo, que son fundamentales, é dicir, que é o clásico e contemporáneo. Iso non vamos a facer aquí danza española, nin vamos a facer aquí flamenco, porque, bueno, non tería moito sentido. Pero tamén estaría a posibilidade de incorporar esta nova especialidade, que sería a danza tradicional. Que ocorre? Que a danza tradicional, para crear unha nova especialidade, dependemos da administración estatal, é dicir, a administración autonómica non ten competencias para crear esa especialidade. Pero, bueno, poderías andar por aí. A ver, pero isto é unha parte. Isto é unha parte importante, porque hai outra parte moi importante que aquí algo se falou, pero a mí pareceme fundamental, que é o ámbito da investigación. Bueno, aí, sí. Claro. Quería entrar despois por aí, pero sí. Porque o ámbito da investigación é moi importante no sentido de que, vamos a ver, o centro español máis un dos espacios a nivel estatal no que máis e mellor investigación se fixo sobre danza é a Facultade de Bellas Artes de Cuenca, porque aí está José María Sánchez, que é unha persona que ten investigado moito sobre eso. Pero claro, Cuenca, Bellas Artes, claro, esa pata faltanos, e non só nos falta aquí, falta en Madrid, falta en Valencia, falta en Alicante, falta en Málaga. E cando falo de investigación, non só falo dunha investigación teórica, porque a veces parece que estamos falando... Non, falo dunha investigación aplicada á creación. É dicir, falo dunha investigación que traballa sobre a creación con compañías e que de toda esa investigación nacen propostas estéticas e propostas artísticas para levar ao campo profesional. Só un segundo. Pero, ademais, iso implica tamén a investigación pedagóxica. Tamén implica a investigación sobre a pedagogía da danza. É dicir, por un lado está a investigación artística e por outra parte está a investigación pedagóxica. Pero aí falta unha terceira parte, que é a pata fundamental. Por un lado, os estudos, por outro lado, a investigación, pero falta a terceira pata que Luciano falaba dela. E eu, cando falo desta terceira pata, poño o caso Wuppertal. Wuppertal é coñecida mundialmente gracias a Pina Bausch. Pero por que é coñecida Pina Bausch? Porque o Concello de Wuppertal lle dou un teatro para traballar. É dicir, cando nesta casa se empeza a falar da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, tamén se empezan a falar das compañías residentes. Porque sin compañías residentes de teatro ou de danza, de compañías residentes que habiten os teatros, que estén nos teatros e que programen os teatros e que un espectáculo este un mes, 2 meses en cartel, todo o que estamos construindo é aire, é fume. Porque, como decía Luciano, formamos coreógrafos para traballar donde? Formamos intérpretes para traballar donde? Esta terceira pata é a fundamental. Insisto, somos unha anomalía en Europa, España, porque en todos os teatros europeos, hagas algunha excepción que alguén poida traerme agora aquí, en todos os teatros europeos, falo de Inglaterra, falo de Alemania, falo de Serbia, falo de Polonia, falo de Hungría. En todos estes teatros hai compañías que habitan os teatros.
Tamén hai orquestras, ollo. Tamén. Hai compañías de teatro, compañías de danza e orquestras. E con eso, un alumno que remate os seus estudios no conservatorio no que traballa Luciano pasaría á compañía residente de Teatro de Lugo como a iniciar o seu percorrido profesional. E iso aquí non se dá, en España non se pode dar. Por qué? Porque os teatros non son espazos de creación, son espazos de difusión. Por iso, naquel día, está aquí Manuel Guede, que non me deixará mentir cando digo que desde o momento en que nesta casa se empezou a falar da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, tamén se empezou a falar das compañías residentes como vía para a empleabilidade dos titulados que foran sair desa escola. Entón, son esas tres patas que para mí son importantes. É dicir, o que estamos planteando, e isto non o planteou, isto plantease a partir da maneira de pensar, da forma de pensar, das ideas que fomos construindo un grupo de persoas, 20, 30 persoas en Galicia ao longo de moitos anos, desde aqueles encontros que se fixeron en Portugal, no Teatral, e que foi construindo unha idea de país a nivel de artes escénicas, que implica, por un lado, a formación, pero, por outro lado, a transición á vida profesional. E a transición á vida profesional só se pode dar cas compañías residentes, e remato. E a investigación só se pode dar tamén coas compañías residentes ou con outras compañías independentes que poidan existir. Sí, bueno, Manolo sempre vai un paso por diante de mí porque precisamente quería falar diso de investigación, un pouco a raíz do que comentaba Caterina, creo que era, sobre o que a creación contemporánea tamén forma parte do noso legado. Moitas veces a investigación só se ve dende o lado académico e non dende a investigación que se está facendo para poñer en escena un espectáculo, para crear unha metodoloxía pedagóxica, é máis grande. Pero, volvendo un pouco a eso, de que a oferta crea a demanda, nese sentido, a escola tamén ten ese outro papel, eu creo que fundamental, de formar a formadores. Entón, me decías que agora hai xente moito máis preparada, que contamos con un corpo de docentes, digamos, que ten máis claras as cousas, pero non sucede un pouco que está dicindo Manolo coa creación, é dicir, temos docentes, pero onde teñen oportunidade de ensinar? Pero a xente que formamos ten que bailar, porque a experiencia escénica é fundamental para logo transmitir ao alumnado o que teñen que aprender. Trátase deso, de bailar. E se pode ser profesionalmente, pois moito mellor, porque tamén temos que comer, temos que vivir. É que sempre parece que bailamos de gratis, e non é así. Temos que traballar e que se nos pague por o noso traballo, porque este concepto existe. E logo xa vestía, bailas, bueno, xa che damos un bocadillo. Pero non pode ser. Ten que verse como unha profesión. É unha profesión que ten moitos anos de formación. Empezamos de pequenos. Bótalle 10, 15 anos de formación mínimo. E despois a experiencia profesional. Entón, ese alumnado que nos formamos, que si pode ter a suerte de bailar profesionalmente, ha de logo preparar, pero dunha maneira máis enriquecedora. Entón, o que decía Manuel, é que se non temos compañías, se non temos sitios onde poder experimentar, por exemplo, en Coruña estaba o Centro Coreográfico Galego, pero é que deixouse morrer, porque non funciona. O Centro Coreográfico Galego era un sitio de experiencia, un taller coreográfico, onde empezou ben, estaba funcionando ben, e de repente deixou de funcionar. Claro, iso desanima moitísimo, porque se o Estado non está detrás e non impulsa e deixa morrer estes grupos, estas organizaciones, entón a xente se desanima e, pois tiro a toalla e deixo de traballar nesto, pero claro, nós xa estamos metidos, xa non podemos deixalo. E a xente, ademais, é unha pasión, é unha vocación que eu creo que a xente ten dereito a intentar ser feliz, e bailar porque lle fai feliz, e tamén facer felices aos demais, dentro do que se pode facer felices aos demais. Entón, eu creo que sí, volvendo ao que me decías ti, de ter un sitio onde formarse, onde experimentar, onde traballar, é todo un círculo que temos que alimentar, que temos que darlle saída,
pero que é moi difícil porque España é un país complicado co mundo da danza. É moi complicado porque é un país bailón, gustanos bailar, pero non se toma a danza en serio, que decías ti, Mercedes, non se toma a danza en serio, e ten que tomarse en serio. Nos divertimos bailando, por suposto, pero ten que tomarse en serio, e é unha formación que xa é reglada, que habría que incluir moitas outras materias, como folclore, que eu si creo que o folclore, nós xa casi nacemos bailando folclore aquí en Galicia, e eso danos unha base importantísima para despois experimentar todas as outras especialidades, pero o folclore é básico, é enriquecedor. Está Jiri Kilian, que as súas coreografías son dos coreógrafos máis importantes e dos que máis admiro eu actualmente, que el se basa no folclore para crear. O folclore é fundamental. Nós temos un folclore moi rico e creo que tamén habría que integralo dentro da formación. Entón, bueno, tratar de recoller todo o que temos de bo e darlle importancia e darlle saída desde unha maneira profesional e respetando a xente que se dedica a isto, saber que hai que pagar a xente porque faga este traballo ben e que se anima a facelo e seguir nesto. Creo que estamos de acordo, además, incluso sen saírnos ou saírnos do folclore, agora mesmo hai experiencias moi interesantes de hibridación tamén con outras propostas máis contemporáneas, propostas ás veces moi radicais e outras veces máis apegadas ao público, pero sí é certo que é un manancial que sigue dando de sí. E que teñen éxito e que a xente ven o teatro a velo. Outro día estuve no Teatro Rosalía vendo a Nova Galega de Danza que agotaron as entradas. É moi admirable como ese grupo tira pa diante, levan xa 16 anos traballando sin apoio institucional. É admirable, non sei como fan, pero aí están e sempre enchen os teatros. Entón, sí que hai demanda, a xente vai ver o que está ben feito e gosta. E a danza sempre ten... A xente gusta ir ao teatro a ver danza, de calquera tipo. Hai público para todo. Bueno, en todo caso, como supoñemos que a finalidade última desta xornada é elaborar unha proposta, hai un tema que non podemos obviar, que é a distinción que sigue habendo, ou que polo menos non acaba de estar claro, entre o que chaman as ensinanzas de réxime xeral e as ensinanzas de réxime especial. Parece que a LOE, teóricamente, puso fin a esa distinción que había. Houve unha polémica coa LOCSE porque as escolas de réxime especial non podían otorgar o título de grado, mais despois creo que a partir da LOE que din que é equivalente, acaba sin ser un grado. No caso de que se montase unha escola superior de danza, pois habería que afrontar, igual que hai que afrontar agora coa Escola Superior de Arte Dramática, ese problema que hai de que por que o ensino das disciplinas artísticas efectivamente nunca acaba de dárselle á mesma altura que o resto da ensinanza universitaria. Cal é o estado da cuestión en este momento e, sobre todo, como afecta iso a estudiantes e a egresados? O que vou a decir non é políticamente correcto, pero vou a decirlo. Cúmplense 50 anos da Lei de Educación de 1970, unha lei de educación franquista dictada por un ministro chamado Villar Palasí. Villar Palasí o que propuxo foi trasladar todo o que se coñecía como ensinanza terciaria, a antigua educación terciaria, que isto xa ven da Constitución de 1812, porque estaban as escolas universitarias, despois estaba toda a ensinanza terciaria, onde estaba, por exemplo, a enxeñería ou medicina. Bueno, pois a lei Villar Palasí o que fai é trasladar todo o que era a ensinanza terciaria á universidade. E a universidade non foron, por razóns que agora non ven ao caso explicar, arte dramático, danza, música, etc. Entonces, bueno, antes preguntaba Pablo que estaba pasando polo mundo. Bueno, España é un dos poucos países onde as ensinanzas artísticas como música, danza ou teatro non están na universidade. Eu sempre poño un exemplo, non? Na escola en Yale, que é unha das universidades máis prestixiosas do mundo, existe unha escola de deseño, unha escola de teatro e unha escola de música. Digo, estarán equivocados os americanos. Estará unha das universidades máis prestixiosas do mundo, como Stanford tamén, estará equivocada.
ou ter estudios universitarios artísticos, ou seremos nós os equivocados? Bueno, en España somos tan rufos que decimos, non, os equivocados son os outros. Bueno, ese é un problema que hai que resolver. É un problema que hai que resolver. Eu creo que, porque hai que resolverlo ademais por unha cuestión que xa está empezando a pasar en España. Porque en España sí é posible ter unha titulación universitaria en danza, ou en música, ou en arte dramática, pero, ollo, no ensino privado, en centros privados. É dicir, nestes momentos hai unha escola de artes que era TAI, Taller de Artes Imaginativas, algo así se chamaba, ¿no? Que nestes momentos está no barrio de Salamanca e ofrece títulos de arte dramático, de belas artes, etc., adscritos á Universidade Juan Carlos I. É dicir, un centro privado que ofrece un título de grado. Pero, ademais, hai máis cousas. É dicir, o grado non só implica unha titulación equiparable, é dicir, igual a que se dá en calquer outro centro universitario do mundo mundial. Implica tamén poder facer programas de doctorado. E, ollo, cando falamos de programas de doctorado, por favor, que nadie pense en investigación teórica. Falamos de investigación práctica. Por exemplo, unha persona pode facer un traballo de investigación sobre, que sei eu, sobre Pina Bausch, sobre técnicas de composición coreográfica de Pina Bausch. E pode facer unha investigación que, ademais, logo pode levar a unha compañía de danza para implementalas e testalas. É dicir, entonces, eu creo que o que hai que facer dunha vez por todas, é traballar. Outra cuestión importante, tamén, aproveitando que entra Dolores Vilavedra. O feito, pero é importante. O feito de que nós, o ensino artístico, pudiéramos ir á universidade, tamén nos permitiría organizar másteres, pero desde as propias escolas. É dicir, non é o mesmo un máster en interpretación desde a Escola de Arte Dramático de Galicia que desde a Facultade de Filoloxía. Son cousas completamente diferentes. Igual que non é o mesmo os estudios superiores en danza montados na Escola de Arte Dramático de Galicia que montados na Facultade de Ciencias do Deporte de Pontevedra. Por qué? Porque, lóxicamente, a rapiña de determinado profesorado impediría que os verdadeiros especialistas impartiran docencia. Entonces, eu creo que é moi importante que nestos momentos pechemos unha porta e seamos europeos a todos os niveles. Conversamos con Europa a todos os niveles. Que poidamos ter grados universitarios en danza, en arte dramático, etc., etc. Que poidamos organizar másteres, que poidamos organizar doctorados, que existan compañías residentes, que as profesións sean recoñecidas e legitimadas, que un profesor de danza, que unha profesora de danza, que un coreógrafo, que unha intérprete de danza sexa respectada como unha artista que ofrece á cidade na que habita prestixio e recoñecemento internacional. Eu sempre poño o caso Wuppertal como un exemplo onde nos temos que mirar e que temos que imitar. Unha cidade que lle dá un teatro a unha bailarina, a unha creadora, a unha coreógrafa, e hoxe Wuppertal é coñecida no mundo mundial gracias a Pina Bausch. Pero, ollo, Pina Bausch tiña unha compañía residente. Non olvidemos nunca, Pina Bausch non facía residencias nese teatro. Pina Bausch estaba nese teatro, habitaba ese teatro e era a que programaba e creaba nese teatro. Era o teatro de Pina Bausch. Entón, nese sentido, temos que ser europeos. Hai que apostar pola plena converxencia con Europa no ámbito das artes escénicas, na formación, na creación, na investigación e na transición á vida activa dos nosos titulados. Moi brevemente, esta situación tamén influeu, creo que é unha situación que se dá en todo o Estado, non? Sí. Afecta a un nivel de interinidade nas escolas de artes moito máis elevada que en calquera outro centro universitario, verdad? Porque non existe esa seguridade no futuro. Bueno, pois, para rematar e despois vos damos a palabra a vos, quería, estiveches en Bélxica, traballaches nos Estados Unidos, é dicir, que modelos de fora crees ti que serían importables a realidade galega
a hora de elaborar unha proposta de escola? Que De cousas escola, viches ti que, ademais deste modelo que é máis de traballo, non das compañías residentes, sino a nivel da pedagogía, da danza, de como funcionan as escolas de danza nestes... É difícil porque, aínda que estamos na Comunidade Económica Europea e que pensas que se vas a estudiar unha escola fora, despois valeche todo o que tes aí para España, logo non che vale, porque nin as licenciaturas nin as titulacións, ainda que deberían, non son as mesmas, entón non che vale. Entón, o modelo, a ver, eu creo que aquí se pode crear un modelo bo, que xa o hai, xa hai a Escola Superior en Madrid, xa hai un modelo. O que ten que darse salida despois é continuar despois de aí o mundo profesional. Pero, bueno, por exemplo, en Estados Unidos, é interesante ver. O que pasa é que funciona todo dunha forma privada, non é estatal. Estamos acostumbrados aquí a que o Estado responda por todo, pero en Estados Unidos, en cada Estado, son 50 Estados, en cada Estado hai mínimo unha compañía profesional, que iso é interesante. Pero, por lo menos, unha compañía hai moitas oportunidades para bailar. Entón, habería que estudiar como fan eles para que teñan ese mecenazgo, que é o mecenazgo, que a xente aporta cartos, que teñen tamén, logo, na hora da declaración da renta, hai beneficios para que a xente que aporta ás artes desgrave algo. Eso tamén pasa. E no modelo educativo, a ver, eu creo que se forma ben. O modelo educativo non está mal en España, non está mal. Además, se forma ben. Todas as compañías profesionales do mundo teñen algún bailarín español no corpo de baile e moitas veces como bailaríns principales, solistas, bailaríns principales. Entón, en España se forma ben, pero, bueno, eu creo que hai que darlle máis importancia despois ao mundo profesional, que é onde non acabamos de asentarnos. Ben, pois, non sei se hai preguntas por aí para vos. Balta. Como insistir en lo mismo, os bailarines se van... Los bailarines se van porque no tienen dónde bailar, porque no hay quien programe danza en España. O sea, es todo, no existe. La gente se va porque no tiene dónde trabajar. Los coreógrafos y coreógrafas gallegos no tienen dónde trabajar porque no se les programa. Estáis hablando de educación y no sé qué. Toda la gente que formáis está teniendo muchos problemas para ello. La gente se va a bailar fuera, sobre todo a compañías de neoclásico o de algunos a contemporáneo y otras a compañías clásicas, ¿no? Sí. Pero básicamente la gente, las compañías gallegas, se están deshaciendo, sus coreógrafas se están demoliendo a dar clases para ganarse la vida porque no tienen donde mostrar sus coreografías. Y en esto los programadores tienen una responsabilidad enorme. Porque todo vuestro trabajo que estáis haciendo desde las escuelas, importantísimo, luego no tiene donde poder mostrarse. Entonces todo pasa por la programación y el riesgo en la programación. El apoyo, el seguimiento, tiene que cambiar completamente la relación de la administración con los creadores. El sistema que hay hoy en día es absolutamente medieval. Nos tienen quemados a legajos de solicitudes, después las justificaciones, o sea, es agotador. Pero tú crees... El 70% de la energía de una compañía, de un creador o una creadora, está destinado a la gestión. Y yo creo que todos sabéis algo de esto, ¿no? Sí, pero claro, volvemos a lo mismo. Estamos acostumbrados a depender del Estado, pero el Estado yo creo que cada vez va a poder menos. De la manera que se está configurando todo el sistema operativo de un país, yo creo que el Estado cada vez va a poder aportar menos a las artes. Entonces, yo non sei, ou nos buscamos outra salida, buscamos... Non vai poder ou non vai querer. Ou non vai querer. As dúas cousas van unidas. Porque iso de que non vai poder... Sí, pero se está dando, se está dando que non. Entón, é desesperante. Non sei, se hai que buscar outras maneiras na industria. Hai que pensar que isto é unha industria tamén, e que a industria se fortaleza para poder dar traballo. Claro, en canto aos teatros e aos programadores, eso xa non sei como o teatro, claro, teatros que dependen dun concello, pois non sei que presións podan ter para non poder programar a coreógrafos locales.
A verdade é que non o sei. A ver, eu trataba de cinguirme ao tema simplemente da escola superior. Efectivamente, non hai un problema moi grande coas artes escénicas en xeral e coa danza en particular. O que ocorre que tamén podemos tocar isto, non? Porque formar un corpo docente que teña que ver coa danza e que estea ben organizado, o mellor tamén sirve para equilibrar. Eu creo que para min é unha eiva do mundo da danza, do mundo profesional da danza, en Galiza, dende logo, creo que en todo o Estado, que ten unha forza sindical moito menor que a que ten o teatro, digamos, o teatro máis convencional, ou incluso creo que ten unha... E aquí mismo podemos ver que calquera movimento que trate de... bueno, non sei, rebaixar a categoría, o orzamento calquera cousa do Centro Dramático Galego, inmediatamente ten unha resposta moito maior, ou que ten maior repercusión, que as agresións, eu creo que unha agresión, se hai algunha institución artística que se pode queixar, dende logo, é o Centro Coreográfico Galego nos últimos anos. E, sen embargo, a resposta non foi tan dura. O mellor, a creación dese corpo docente tamén pode, digamos, contribuir para un maior, non sei, unha maior forza asociativa, non? Que responda a estas agresións. Creo que querías... Dime. Justamente, o meu nome é Ania González, son a abogada xunto co meu compañeiro da plataforma de afectadas polo Centro Coreográfico Galego, o sea que a resposta existe. A comunidade tamén. Sí, non, existe. Quero decir, socialmente, non... Non, levamos moitos anos traballando nesta casa, tamén a xente máis xove, que ese acervo máis superficial que nos leva ao vento moitas veces, e hoxe sopra con forza. E sempre que chegamos ás xornadas do Consello que se agradecen e que son absolutamente necesarias, temos que sair en resposta a nosa non existencia. Non o digo pola túa intervención, digo en xeral. Co que quero dicir con isto, quería facer esa puntualización porque me a deixaches aí o fío para enhebrar, non? Porque dende a danza en toda a comunidade artística hai unha falta de resposta porque hai unha coñecida precariedade e unha falta de simbiose, de interdisciplinariedade que xa non só debe afectar as propias artes, senón que nós as abogadas debemos traballar coas artistas moi preto, moi xuntas, e a administración e as funcionarias deberían estar traballando coas creadoras, coas abogadas e coas mediadoras, non? Entón, nese sentido, vexo que hai uns medios tremendos, é dicir, preguntábame, non por ser propositiva, que é o que falta? Que é dicir, cal é o fío? Non vai ser só un, non? Pero é evidente que habendo un plan de formación, formadoras xa a un nivel, digamos, importante, creadoras, comunidade, demandas claras, proxectos históricos, tradición, nova investigación. O que falta é un plan estructural que aúne nunha simbiose de interdependencia, é dicir, é importante a interdependencia, e dicías, por que contesta o CDG, por que contesta a comunidade, por exemplo, a reducción orzamentaria do CDG e non contesta só que o espacio de subalternidade da danza non é o do teatro, e non é pola falta de mérito, nin traballo, nin capacidade da danza, senón pola distribución das relacións de poder, non? Pola distribución do mercado, por moitas cousas concretas que hai que analizar. É dicir, a necesidade dunha financiación, a proposta legislativa de desgravacións fiscais específicas para fomentar, porque o que quería aportar aquí é que moitas veces equivocamos cal é a función do Estado. Concordo en que estamos en momentos complicados, pero que a función do Estado, segundo as interpretacións do Pacto Internacional das Naciones Unidas de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, non é programar, nin é fomentar o mercado. O que ten que facer é garantir o acceso á cultura. E iso ten tres conceptos básicos. A participación directa non pode ser que a GADIC tome decisións sen contar coa... Digo a GADIC, calquera axencia de industrias culturais ou calquera administración tome decisións sen contar
non contar, é dicir, non baseadas e vinculadas obrigatoriamente co contexto directo e coas súas demandas, nese sentido, a participación directa, o acceso á liberdade de creación, é dicir, o que ten que facer o Estado é garantir que se poida facer a creación e que esa creación poida visibilizarse a través da investigación, da inclusión nos programas oficiais de... É dicir, eu creo que o que nos falta de alguna maneira son os vimbios, non sei trasladar a imaxe material, non? Pero a estructura, é dicir, o modelo, non sei, as conexións, a conectividade. Por que se a escola de... É por dicir, eu porque non o coñezo, quero dicir, coñezo o mundo cultural, agora estou achegándome ao mundo da danza e vimos do mundo xurídico, pero por que se hai unha oferta da Escola Dramática para albergar a formación superior, digo eu, de danza, as reclamacións xustamente da comunidade do teatro, que sí que están vinculadas en o mesmo sentido, pero non van da man coas da comunidade da danza, e da música, e das artes en xeral. É dicir, hai 3 frentes abertos ou 4 agora mesmo, porque a situación institucional é grave, non? Entón, a esa forza sindical a que facías referencia, quizáis nos falta simplemente abrir esa interdisciplinariedade a mediadoras ou a outro tipo de traballos ou de disciplinas que nos permitan coñecer cales serían as canles para esa proposta legislativa, ahora que hai un novo goberno estatal, por exemplo, non? Directa, é dicir, este proxecto, pois se vai haber unha derogación da lei de educación, eu non o sei agora, pero se que a vai haber, hai alguén de danza, que era a miña pregunta, é un pouco dirixida a Manuel, creo que se chama, non? Se non me equivoco. Hai alguén de danza na mesa ou, digamos, no grupo de presión ou participación directa que poida haber implicado na posible derogación da lei, da actual lei de educación? Ou modificación, ou nova planificación? Sí, pero eso ten que ver co que acaba de decir o amigo Xestoso. A ver, nestos momentos, cando falamos de educación, e cando falamos de educación xeral, educación básica, formación xeral do individuo, de primaria, de infantil a bacharelato, o que temos que ser conscientes é que o currículum é unha construción cultural e política. Hai unhas materias e non outras, en función dos grupos de poder. Si fóramos a atender a todos os grupos de poder que queren meter man no currículum, nestes momentos o horario lectivo dun alumno de primaria sería de 400 horas o día. Por que? Porque hasta se quere dar clase de Feng Shui, porque según parece moi interesante para armar os chakras. Entonces, a ver, o importante, eu teño aquí un libro, xustamente traío porque quería botarle un vistazo por si chegaba antes, dun tal Eisner, que é unha das persoas que máis teñen investigado sobre a función das artes, que el fala de back to basics, volver ao básico. E cal é o básico? Ler, escribir, movimento e actuación dramática, punto. Iso é o básico. Que pasa? Que logo veñen os de filosofía, e queren máis clase de filosofía. E logo veñen os de humanidades, que nunca se preocuparon das humanidades, pero como xa non teñen alumnos, dicen as humanidades son moi importantes. A ver, non xoguemos tanto cos nenos, porque ao final os nenos vamos a acabar de montarlles un follón. Entón, claro que é unha visión competitiva. Claro, estouche trasladando o esquema que funciona, como está funcionando. Non che estou trasladando o meu esquema, estouche dicindo como funciona o reparto curricular. Como funciona o reparto curricular. Entón, hai nestes momentos unha persona vinculada coa danza no Ministerio de Educación? Claro que sí. Coa danza, co flamenco, coa filosofía, coas matemáticas, coa historia, e todos peleando polo mesmo. Ollo, por unha tarta, por un pedazo da tarta. E sabes cal é o problema?
que nadie se pregunta se eu collo este pedazo de tarta como vou beneficiar ao alumnado na súa construción como persoa e na construción da súa identidade. Non, non, non. Eu que quero coller unha tarta, un pedazo de tarta. Por qué? Por unha cuestión de poder, por unha cuestión de traballo, etc. etc. Por iso, o mellor o que temos que pensar todos cando pensamos na derogación desta lei daquela da outra é o que decía Eisner, back to basics. Que é o fundamental para que unha persona se construya como unha persona autónoma, libre e creativa dos 12 aos 16 anos? Que é o que ten que aprender realmente? Vamos a librar o currículum de tanta materia innecesaria e vamos a ir a aquilo que realmente importa para construir persoas, non para construir botes cheos de cousas, que é o que é a escola hoxe. Personas cheas de contidos culturales que esquecemos ao cabo de 4 días. E despois temos a caterva, é dicir, a ultradereita dicindo que temos que volver a estudiar as listas dos reis godos e a historia de España como Dios manda. Como Dios manda. É dicir, co catecismo na man. Entón, claro, é un problema complexo que planteas. Pero, que hai que facer? Pelear. Bueno, quedanos 5 minutos e había 2 palabras pedidas por aí. Bueno, para min, eu estou moi de acordo con ela, prácticamente dixo todo. Para min, se empezamos a falar da arte dramática por un lado, da danza polo outro, do circo polo outro, que é outra arte escénica, que ás veces, bueno, ás veces non, a gran meirande das veces nin se nomea, outra arte escénica como a danza e a interpretación é unha ferramenta moi tal. O que vou ao grano, basicamente, a min o que me parece é justamente facer toda esa estructura, facer todo ese tecido, non? Ou seja, onde aparte de sí ser unha escola superior de arte dramático, danza, que tamén hai outras cousas para poder xerar logo ese fora, esa profesionalización. Ou se non hai xestores culturais, ou seja, quero dicir, é todo unha, dende a educación básica, dende a escola, que van os rapaces obviamente, se queremos despois ter públicos nas salas, se non xeramos públicos dende pequenos, non xeramos nada diso, pois non, bueno, quero dicir, ao mellor é un tema un pouco holístico que quero, o que estou dicindo, pero sí que temos que ataviar a todos esos lugares e pensar un pouquichiño máis alá en realmente esa industria. Para min sí é certo que o Estado que ten que garantir é que se poida facer. Despois hai outra industria que pode ser privada e pode ser ambas as dúas, con privada e pública e demais, non? Pero sí que o Estado polo menos ten que garantir que iso poida seguir adiante, pero de que iso poida seguir adiante non depende de un bailarín ou de un actor ou actriz, neste caso, que recolla moitas máis persoas, moitas máis figuras. Eu creo que o interesante é ver realmente estructuras, formas de como facer todo, bueno, todo o mecanismo, non? Todo o mecanismo, basicamente, en vez de separarnos aquí, ali e alá, e cada vez, ademais que as artes se están poñendo máis xuntas. Eu xa empezo a falar das artes do movimento, quero dicir, como as artes do movimento, non? Onde se inclúen moitísimas ferramentas. Simplemente por iso. Bueno, é eso. Tamén contestando o tema de como xerar públicos, se non temos todo está unido para min. Entón hai que ver como montar esa estructura para que todo realmente... Sí, bueno... Bueno, quedanos moi pouco tempo. Claro. Querías... Non, entón, echades vos que... Eu simplemente quería... Perdón. Rápido, por favor. Quería facerlle unha pregunta a Manuel Vieites. Eu estou de acordo, evidentemente, con Manolo de que somos unha anomalía en Europa e que deberíamos ser europeos. Pero a pregunta é, digo isto porque hai moitos anos Manolo Vieites nun congreso dado en Sevilla activo a audacia e a ousadía de dar conta exacta
de cal era a débeda histórica que lle correspondía a Galicia. Recórdalo, Manolo. Entón, a pregunta é, exactamente, canto nos costaría ser europeos? Falo de pasta, porque este é o tema, finalmente. Vou a responderlle, Manolo, como se estuvera respondendo a un político. Porque realmente quen ten que dar, é quen ten que escoitar. Bastante ao principio, pero moi pouco ao final. Unha compañía residente en Inglaterra, e isto é un estudio que eu fixen con datos sacados do Arts Council, e unha compañía residente en Inglaterra obtén o 70% dos ingresos por taquilla, porque o teatro está funcionando, o teatro ten espectadores 350 días ao ano. A Royal Shakespeare ten do ano pasado 73 millóns de euros. Sí. Claro. Por que? Porque a Royal Shakespeare ten, por exemplo, en Londres, un teatro que é o Barbican, e no Barbican podes, desde ver espectáculos hasta comprar todo tipo de merchandising, podes comprar cintas, ahora vídeos, é dicir, eu teño unha cinta, un cassette coa voz de Richard Burton, que comprei. E como comprei, eu compraría moito a outra xente. É dicir, pero ti vas, por exemplo, a Toulouse, ao Centro Dramático de Toulouse, e no Centro Dramático de Toulouse podes de comprar libros hasta xantar, etc. É dicir, como dice Baltasar, a solución está inventada, porque pode haber compañías residentes xenéricas, cartos. Cando costa ser europeos? Pois eu penso que con un orzamento de medio millón de euros por compañía, con medio millón de euros por compañía, podías empezar. Que pasa? Que hai que ter o valor de invertir medio millón de euros para, ao cabo de 10 anos, que esa cantidade non sea estrictamente necesaria. Pero con medio millón de euros, é dicir, con 2 millóns de euros podense montar 4 compañías residentes en Galicia como un proxecto piloto para ver se funciona. E con eso xa se pode empezar a funcionar, razonablemente. Non é tanto, Non é tanto. Temos que cortar. Non sei se Luciano quere incrementar así algo máis para rematar xa. Non, darvos as gracias por escoitarnos, plantexar que igual tamén como individuos temos unha responsabilidade e que como individuos podemos tamén presionar, suxerir, dar ideas e que non esperemos sempre a que nos den todo feito. Nós tamén podemos facer. Por suposto necesitamos axuda e cartos, pero eu creo que como individuos tamén temos poder. Ben, dende a organización me din que vamos facer un receso de 10 minutiños para tomar un café, fumar un pitillo, cada un que se dé ao vicio que queira.